O sector vitivinícola das Rías Baixas move ficha ante a ameaza arancelaria de Donald Trump. Hoxe a Zona Franca de Vigo, a Asociación de Adegas do Salnés e o Concello de Cambados anunciaron que celebrarán na Vila Cambadesa no mes de xuño o Foro Económico do Albariño. Nel tentarán deseñar unha estrategia económica ante a imposición deses novos aranceis por parte dos Estados Unidos. Que tal, saudos? Os Estados Unidos son o principal mercado de exportacións de Rías Baixas. Vémolo de contado antes titulares. O ministro do Mar de Cabo Verde estivo esta mañá nas instalacións da Conserveira Gealsa en Boiro. A visita da continuidade á rolda de contactos que o dirixente do país africano está a levar a cabo estes días en Galicia. Hoxe estivo acompañado polo conselleiro do Mar. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza fai unha chamada á participación na manifestación deste domingo en Santiago. A entidade alugará varios autobuses con saídas dende os 4 concellos de Barbanza e Arousa para poder asistir a esta gran movilización. A protesta servirá para reclamar melloras na atención primaria hospitalaria. O Partido Popular de Pontevedra continúa a poñer o foco sobre a falta de seguridade que, segundo aseguran, vive a cidade. A formación presentou hoxe un plan de seguridade cidadá. Aseguran que as súas propostas evitarían que este tipo de episodios se cronifiquen en Pontevedra. Vilagarcía conmemora un ano máis o Día Internacional do Pobo Xitano. Dende esta mañá xa está pendurada a súa bandeira no balcón da Casa do Concello. O vindeiro martes, 8 de abril, terán lugar os actos na Praza de Galicia. Ademais da lectura dun manifesto, haberá teatro, música e a celebración da Cerimonia do Río. E a Concellería de Turismo da Pobra programou unha serie de actividades de lecer para esta Semana Santa. Ademais de visitas guiadas polo patrimonio e a contorna natural, vanse realizar actividades de xogos populares para os máis cativos. Propostas todas elas que buscan ser un reclamo para os visitantes durante as vacacións. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos polo impacto dos aranceis de Trump no sector vitivinícola. O sector vitivinícola das Rías Baixas move ficha ante a ameaza que supón a nova política arancelaria do goberno de Donald Trump nos Estados Unidos. Hoxe, a Zona Franca de Vigo, a Asociación de Adegas do Salnés e o Concello de Cambados anunciaron que celebrarán na Vila Cambadesa no mes de xuño o Foro Económico do Albariño. Será o 28 de xuño e terá como obxectivo deseñar unha estrategia económica ante a política arancelaria de Trump que crea incertezas no sector en xeral e na denominación de orixe Rías Baixas en particular. Non en van, recordemos que os Estados Unidos son o principal mercado de exportación para as adegas deste selo de calidade. Segundo avanzaron dende Zona Franca, na cita participarán relatores internacionais que orientarán o sector sobre a mellor estrategia a seguir para que o albariño siga a ser competitivo e internacional. Seguimos falando do sector vitivinícola porque a Xunta concedeu axudas por valor de 1,2 millóns de euros a varias adegas da provincia de Pontevedra para apoiar a súa promoción en terceiros países. En concreto foron 9 as adegas beneficiarias nesta convocatoria posta en marcha dende a Consellería do Medio Rural. Unha delas foi a adega Atis en Meaño, que hoxe recibiu a visita do delegado da Xunta en Pontevedra. E teño que dicir que dentro pois, de Pontevedra, concretamente foron 9 as bodegas que tuveron axudas por un importe total, todas as bodegas, de 1.200.000 euros. Bueno, esperamos que con estas axudas que a Consellería de Medio Rural pon pois, ao sector vitivinícola, pois axude, non, a mellorar pois a súa, digamos, distribución en terceiros países e, polo tanto, o beneficio pois sea mellor, non, para todas as bodegas que participan pois nesta e concurren a esta línea de subvencións da Xunta de Galicia. Meaño é terra de viño, quizás sea un concello con maior concentración ou ubicación de bodegas, ten un peso específico moi importante, tanto no ámbito económico, cultural e social. Entón, agradecer este tipo de axudas para que as empresas, neste caso as bodegas, podan comercializar e tamén poñer o nombre de Meaño en terceiros países.
Bueno, e máis alá da preocupación polos aranceis, os viticultores da denominación de orixe Rías Baixas están estes días tamén moi pendentes do mildio pola propagación de esporas que poden afectar ás vides. Os expertos recomendan incrementar a vixilancia nos viñedos, máis aínda tendo en conta que as chuvias previstas para esta fin de semana poderían favorecer a súa propagación. Logo do inverno, os viñedos de Rías Baixas comezan a agromar. Isto implica tamén a chegada das primeiras ameazas. Estes días, no sector, prestan especial atención á propagación de esporas de mildio no ambiente. Entonces, a partir de aí, pois xa os técnicos e os viticultores temos que estar un pouco atentos para empezar a diseñar a estrategia para ir protexendo en preventivo esta enfermidade, sobre todo. E logo de varios días olleiros, a chuvia volve facer acto de presencia coa previsión de que continúe na vindeira fin de semana, algo que favorecerá a propagación desta enfermidade, así como tamén en menor medida do oidio. Nos viñedos máis adiantados, pois o propio sería tratar xusto antes das chuvias para protexer estes eventos. Ahora, este fin de semana dan chuvia, entonces tan pronto pase este episodio de chuvias, insistimos, donde haxa xa follas extendidas, pois sería o momento de empezar a protexer pois estes brotes, que isto o que vai a suceder é que non vamos a ter infeccións secundarias e vamos a vir xa sans desde un principio. E como vale máis previr que lamentar, recomendan non retrasar moito esta primeira aplicación. Se retrasamos moito esta primeira aplicación, xa vamos a ter máis inóculo dentro do propio viñedo e despois vamos a ter que ir pois con tratamentos pois máis seguidos e incluso pois con materias activas un pouquiño máis específicas para eso. Ahora, o indo en preventivo, aínda que trátase con produtos máis suaves que cando tes que ir xa intentando curar pois as primeiras inoculacións que xa tes no teu viñedo, non? Cunha clara conclusión. Hai que cambiar o concepto máis de número de mans a número de materias activas emplegadas e kilos de materia activa emplegadas. Tal como estamos coas ferramentas que estamos tendo de caídas de rexistros de materias activas, as materias activas pois cada vez son menos persistentes, vamos ter que pasar máis veces, pero se o facemos ben con produtos máis suaves, non? Ao mesmo tempo, nestes momentos, recomendan tamén no chan unha sega da cuberta vexetal para axudarlle á planta que teña unha brotación forte. Tamén estamos no tempo, se non se fixo xa, de arrancar cepas mortas que poden supoñer focos de infección. E miámolo en titulares, o conselleiro do Mar visitou este mediodía as instalacións da conserveira Gealsa en Boiro, acompañando o ministro do Mar de Cabo Verde. A visita de hoxe dá continuidade á rolda de contactos que o dirixente do país africano está a levar a cabo estes días en Galicia. Acompañado polo conselleiro do Mar, Alfonso Villares, o ministro do Mar de Cabo Verde, Jorge Mauricio dos Santos, visitou esta mañá as instalacións da conserveira Gealsa no Bodión. A visita de hoxe daba continuidade á rolda de contactos que o dirixente do país africano está a levar a cabo estes días en Galicia, que serven para consolidar as relacións empresariais entre estas dúas rexións, moi vinculadas as dúas no sector marítimo pesqueiro. O país africano dispón dunha posición estratéxica ao situarse preto dos caladoiros de Senegal e Mauritania e a medio camiño entre España, as Illas Malvinas, Arxentina e Namibia. Na súa visita a Gealsa, o ministro caboverdiano puido coñecer de primeira man o proceso de fabricación e envasado de conservas de pescado e marisco nunha das empresas punteiras do sector a nivel mundial, en base ao traballo realizado ao longo de máis de 60 anos de historia, cunha aposta constante pola innovación e a diversificación. A Plataforma de Defensa da Sanidade Pública do Barbanza fai un chamamento á participación na manifestación convocada por SOS Galicia para este domingo en Santiago para reclamar melloras na atención primaria hospitalaria e en contra da privatización e do desmantelamento da sanidade pública. A entidade alugará varios autocares con saídas dende os 4 concellos de Barbanza e Arousa para poder asistir a esta gran movilización en Compostela. Defender unha atención primaria digna, unha atención hospitalaria tamén digna e unha sanidade pública de calidade. Este é o principal lema da movilización convocada por SOS Galicia para este domingo en Santiago, a que se suma tamén a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza. Creemos que hai que estar aí defendendo unha atención primaria ao 100%, unha atención primaria de calidade que vai unida á cobertura de todas as prazas.
Insistimos en que en Ribeira hai máis de 4.000 persoas que desde fai máis dun ano non teñen un médico e unha médica de familia de referencia. Iso influye directamente na nosa saúde. Os estudios demostran que se estás 15 anos co mesmo médico de familia, a esperanza de vida aumenta e a calidade desa esperanza de vida. Xa non estamos falando de ter 15 anos o mesmo médico de cabeceira, estamos falando de ter o mesmo médico de cabeceira durante un ano, non que cada vez que vayamos ao centro de saúde nos atende unha persoa diferente. Dende a plataforma insisten nas listas de agarda para segundas consultas que se dan en numerosas especialidades, como é o caso de traumatoloxía ou saúde mental, esta última xa preocupante. A situación da saúde mental en estes momentos é caótica. Un dos cupos, hai 2 psiquiatras, un deles non está traballando neste momento e os seus pacientes non teñen revisións desde fai meses, ni se sabe cando as van a ter. Psicoloxía ten tamén un montón de retrasos nas revisións. Insistimos tamén un pouco na saúde mental porque sí que, por exemplo, en psicoloxía, que as consultas sucesivas son parte do tratamento, son parte da terapia. Si en vez de un mes nos están vendo en 6 meses e o tratamento xa en sí xa non se realiza, non? Iso fai que sea unha das especialidades, probablemente coa fisioterapia, donde a poboación temos máis asumida que hai que ir a privada, non? E iso, unha vez máis, fai que a persoas que non podan acudir á privada pois teñen que asumir esas listas de espera que fan que o tratamento non sea adecuado. Para facilitar a participación daqueles veciños que desexen asistir a esta gran movilización, a plataforma disporá dun servizo gratuito de autobús, con paradas en todos os concellos de Barbanza a Arousa. Iso sí, será necesario anotarse previamente a través do correo electrónico da entidade, plataforma@barbanza@gmail.com. Imos agora ata Pontevedra. Ali o Partido Popular continúa a poñer o foco sobre a falta de seguridade que, segundo aseguran, vive a cidade. A formación presentou hoxe un plan de seguridade cidadá que contempla 5 eixos de actuación. Así, os populares propoñen que se cubran as vacantes de policías para poder dispoñer de patrullas a pé os 365 días do ano, que se reforcen os servizos sociais e que se balden as rúas e prazas 3 veces ao día. Tamén reclaman a convocatoria da Xunta Local de Seguridade e a creación dun Consello Local de Seguridade no que participen os cidadáns. Ademais, Rafa Domínguez acusou o alcalde de falta de sensibilidade fronte unha agresión a unha muller que se produciu o sábado ao mediodía na Praza da Ferrería. O seu obxectivo, explica Domínguez, é evitar que este tipo de episodios se cronifiquen na cidade. Hai un único responsable e ese responsable es Lores, que trata de quitar hierro al asunto cuando de verdad lo que estamos viendo es que cada vez es más acuciante y cada vez es desde los mismos sectores, las mismas personas son las que están generando esta inseguridad, porque estamos viendo que la situación cada vez es más grave. Las personas, ese determinado grupo de personas, ya creen que tienen impunidad y ya se atreven a hacer cosas que hace unos meses no hacían, como agredir a una joven de Pontevedra que paseaba por esta plaza un sábado en la ciudad. Máis asuntos. Vila García busca fórmulas para facerlle fronte aos 6 millóns de euros que ten que aportar o proxecto da EDAR. O alcalde da cidade reuniuse coa conselleira de Medio Ambiente para trasladarlle o compromiso de Rabella a facerlle fronte a ese investimento. O proxecto supera os 31 millóns de euros, dos que a Xunta aporta o 80 e o Concello o 20. Unha fórmula, lembra Alberto Varela, que a Xunta xa tiña enriba da mesa dende 2023, pero da que non informou ata novembro de 2024. Quedamos de ter unha xuntanza nestes mesmos días para ver cal é a mellor fórmula para poder financiar. É certo que hai un convenio na que poñía unha serie de anualidades que se falou da posibilidade de que fagamos un posible reaxuste de anualidades e ver tamén outras fórmulas que se poden explorar como de financiación por parte de outras administracións para que sexa máis cómodo. O Concello de Vila García enterouse por primeira vez que tiña que poñer ese 20% en pouco antes de Nadal. Ata agora, as mensaxes que se trasladaban era que iba a ser unha obra que iba a estar costeada por parte da Xunta de Galicia. Pois pola información que fomos vendo de declaracións por parte da propia Xunta no Parlamento de Galicia, se sabía dende incluso antes das eleccións municipais de que nos iban a pedir que puxéramos 6 millóns de euros, o 20%.
e nós nos enteramos en novembro. Unha pena que durante este tempo non tiveramos a posibilidade de explorar outras vías. O Concello de Ribeira está a impulsar unha serie de actuacións para mellorar a mobilidade e incrementar a seguridade tanto do tráfico rodado como peonil. A última tivo lugar na Avenida de Ferrol, unha das principais vías de acceso ao centro urbano. Procedeuse o pintado e reforzo da sinalización horizontal co principal obxectivo de reducir a velocidade, posto que os veciños levan tempo denunciando que a maioría dos condutores non respectan os límites, poñendo en risco a seguridade. Estánse tamén a adoptar medidas para mellorar a visibilidade nos pasos de peóns e ordenar mellor a circulación. E Boiro recibe o apoio da Deputación da Coruña para a contratación de persoal para a limpeza dos areais do municipio durante a época estival. A subvención concedida ascende a preto de 27.000 euros. O obxectivo desta liña de subvencións que convoca o organismo provincial é o apoio aos concellos nos gastos da contratación dos servizos de limpeza e acondicionamento das praias, fomentando a promoción do emprego durante a época de verán. Grazas a esta axuda, o Concello reforzará o servizo de limpeza non son aqueles areais de maior afluencia, como é o caso de Barraña, Carragueiros, Mañóns ou a Retorta, senón tamén a outros máis pequenos, como son a praia de Rebordelo, Esteiro, Gaboteira ou Piñeirón. O Comité Olímpico Español recoñece a contribución de Pontevedra á promoción do deporte. Vanlle entregar o Concello a súa placa olímpica. Vémolo despois da publicidade. Continuamos aquí nas Novas do Día, en Canal Rías Baixas. Rianxo será escenario este sábado dunha emotiva homenaxe ás madriñas republicanas. A Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Berbanza e a Deputación da Coruña promoven este acto que busca poñer en valor o labor altruísta e solidario destas mulleres, apoiando os presos dos campos de concentración. Levarlles comida e roupa, facer de correo coas familias ou brindarlles apoio emocional aos presos. Estes son só algúns dos labores que realizaban as madriñas republicanas, mulleres que vivían preto dos campos de concentración movidas pola solidariedade e o altruísmo. En esta provincia había campos de concentración que se puseron en marcha durante a Guerra Civil, pero que a dictadura mantivo moitos deses presos e desas situacións desesperadas de persoas que se cambiaban de unhas rexións para outras para que estiveran o máis longe posible das súas familias e así ter un doble ou triple castigo, non? Con unhas condicións infrahumanas. E grazas á solidaridade de veciños e veciñas que se cadra non tiñan os seus aquí e estaban en outros campos, pois estaban apoiándos, trasladando cartas, levándolles comida, lavandolles a roupa e facéndolle un pouco de compañía, a veces tamén, non? Simplemente que puderan falar con esas persoas. Para dignificar o seu papel, a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza e a Deputación da Coruña celebrarán este sábado unha homenaxe en Rianxo. Rendir homenaxe a un grupo de mulleres que no entorno do campo de concentración de Rianxo axudaron a numerosos dos presos que ali estaban, como pasou en moitos outros campos de concentración, non? As calamitosas condicións que os presos represaliados pasaban neste tipo de campos, como daqui de Rianxo, en Padrón ou en outros entornos próximos, pois víase entre aspas, non, compensado por esta rede de axuda mutua constituída de maneira altruísta por veciños e por veciñas. Dará comezo ás 11 da mañá no campo de concentración de Rianxo coa inauguración dunha escultura elaborada por Ricardo Dávila e varias intervencións, entre elas a dunha das madriñas, Dolores Rodríguez Sende, máis coñecida como Lola Carretera, aos seus 97 anos, conserva con lucidez a memoria daqueles tempos escuros. A xornada rematará cun relatorio e posterior mesa redonda no auditorio sobre o papel das mulleres durante a Guerra Civil e a dictadura. Tras a inauguración do busto, tendremos no auditorio de Rianxo un relatorio e unha mesa redonda sobre o papel das mulleres durante a Guerra Civil e o franquismo, e así como na transición, ca participación das investigadoras Aurora Marco, Monse Fajardo e María Fernández, expertas en memoria histórica e na loita das mulleres durante a ditadura. Dende a Deputación da Coruña destacan a importancia de promover estes actos na honra daqueles que foron perseguidos durante máis de 40 anos por defender os dereitos dos que na actualidade gozamos.
E Vilagarcía conmemora un ano máis o Día Internacional do Pobo Xitano. Dende esta mañá xa está pendurada a súa bandeira no balcón da Casa do Concello. Estes días, nos centros educativos da cidade, que contan con alumnado xitano, están a traballar en propostas a prol da súa inclusión. O vindeiro martes 8 de abril terán lugar os actos principais, coincidindo coa xornada de celebración do Día do Pobo Xitano. Vanse desenvolver a partir das 5 da tarde estes actos na Praza de Galicia. En caso de chuvia vanse trasladar á Peixería. Van a arrancar coa lectura dun manifesto e a continuación a representación dun teatro inmersivo que leva por título Escoitamos pero non xulgamos, no que están implicadas boa parte das familias xitanas que viven en Vilagarcía. Buscan desmitificar as ideas preconcebidas que xiran alrededor da poboación xitana. A xornada complétase tamén con música e a celebración da Cerimonia do Río. A recreación deste teatro inmersivo é parte de vivenzas reais co fin de facer partícipes ao público de situacións que están normalizadas supoñendo un punto de encontro para a reflexión e tamén para o coñecemento. Logo dese teatro inmersivo, sobre as 6:30, máis ou menos, haberá diferentes actuacións musicais e de baile. Diversas actividades en torno tamén aos centros educativos, cos que estamos contando e queremos agradecer desde aquí, desde os servicios sociais, porque son un elemento socializador e que están realizando actividades non só conmemorativas, senón de sensibilizadoras, como os faladoiros que estamos realizando nos diversos centros educativos da zona. E no Colexio Espedregada de Poio, a rapazada está moi concienciada co medio ambiente. O centro está adherido ao programa Escolas Verdes polo Clima, unha iniciativa da Xunta que promove prácticas sostibles. Esta mañá achegouse ata ese colexio a conselleira de Medio Ambiente para coñecer os proxectos nos que está a traballar o alumnado. Aquí compostan toda a materia orgánica que se crea nestas instalacións, que sirve despois como abono pro horto escolar. Ángeles Vázquez explicou que este programa está deseñado para apoiar os centros educativos no seu esforzo para mellorar, innovar e organizar accións educativas que integren dende as primeiras etapas escolares os valores de sostibilidade. No caso do CEIP de Espedregada, o centro leva a cabo o proxecto Espever, unha soa acción pode crear 1000 bosques, unha proposta que explicaron a conselleira os propios alumnos do centro. Los niños de quinto y sexto somos los encargados de hacer esto. Lo hacemos quitando las mondas del plátano, de la mandarina, las cortamos, las juntamos todas y las dejamos ahí reposar hasta el día siguiente, que al día siguiente le echamos más. Luego así y la dejamos hasta final de curso. En verano se guardan todas y entonces se las echamos a las plantas de nuestro huerto. Nosotros aquí en el cole, los alumnos de quinto y sexto, cada semana los encargados en los recreos recogen unas cajas que tenemos y hacen el compost, que recortan como lo que echan en las cajas, que normalmente son como mondas de plátano, de mandarina e cosas así. Estes cativos son o noso futuro. De aí que dende a Xunta de Galicia sacamos adiante un proxecto que é Mocidade polo Clima e entón achegámonos ata os colexios co beneplácito sempre da dirección do centro. Primeiro coñecemos de primeira man que é o que eles fan e a partir de aí intentamos traer especialistas en distintas materias de maneira que os xóvenes da zona sexan os propios mestres xa cando saen do colexio, sexan os mestres no concello, nas rúas, sexan os mestres na súa propia casa. A Asociación Boirense de Empresarios presenta o novo catálogo de premios do seu sistema de fidelización para esta primavera. A plataforma ven de bater récord de participación con 4.200 clientes registrados e 200 establecementos participantes.
Éxito do sistema de fidelización da Asociación Boirense de Empresas, que xa conta con 4.200 usuarios. Trátase dunha plataforma que permite registrar os tickets de compra e acumular o 10% do valor para canxearse por bonos ou agasallos. Como vedes, este catálogo novo, pois, bueno, trae moitísimos máis regalos. A verdad que nos vimos un pouco na obriga de cambialos porque xa estábamos con moitísimos deles agotados e van un pouco acorde ca primavera. Como decía, estamos encantados como funcionamento da nosa plataforma. Gustaríame dar algunhas cifras porque a verdad que son moi significativas. Ahora mismo contamos con 4.200 usuarios activos na plataforma e regístranse no 2024 casi 34.000 tickets. Eso para o pouco tempo que levamos ca plataforma e para un concello como Boiro é un dato super significativo. Para decirvos máis, neste trimestre levamos 9.000 tickets xa registrados. Ademais, o crecente número de usuarios destaca tamén a gran implicación das empresas con 200 asociados. Que cada vez máis comercios están adheríndose a este tipo de promocións porque saben da importancia que teñen e do tirón que teñen e ao final os comerciantes o que buscan é negocio, non? E isto pues, axuda tamén a buscar novos clientes e que os clientes acudan porque van a ter tamén premios, non? Este sistema de fidelización encaixa perfectamente coas políticas da Dirección Xeral de Comercio que promoven a digitalización dos negocios e tamén dos centros comerciais abertos para a súa xestión. Falaba da digitalización, esta é unha ferramenta de fidelización importante. Nos creemos na importancia da digitalización, sabemos un dos grandes retos que ten o comercio local é o comercio en línea, pero isto non quita de que o comercio tradicional, o comercio local, teña que adaptarse aos novos tempos, xa non tanto na comercialización, que tamén como complementaria á venta física, pero tamén importancia na súa xestión. Xestión como esta ferramenta que vos facilita esa xestión o Centro Comercial Aberto de Boiro é xestión que tamén facilita a todos os comerciantes. Os novos produtos do catálogo daránse a coñecer na Festa da Primavera que terá lugar este sábado. Ademais de acumular o dobre dos puntos coas compras realizadas durante a fin de semana, os clientes optarán aos premios a través da ruleta da AVE que sairá á rúa o sábado. A campaña culminará o luns cun sorteo final de 100 euros entre as compras realizadas dende o 24 de marzo. E a Concellería de Turismo da Pobra programou unha serie de actividades de lecer para a Semana Santa. Ademais de visitas guiadas polo patrimonio e a contorna natural, realizarase unha xornada de xogos populares para os máis cativos. Xunto cos actos relixiosos organizados polas confrarías do Castelo e do Caramiñal, o Concello da Pobra ofrecerá aos visitantes unha ampla oferta de lecer esta Semana Santa. Con estas actividades o que pretendemos é que as persoas que nos visitan teñan a oportunidade de vivir a experiencia e empaparse da identidade do noso concello. O mércores 16 terá lugar un obradoiro de marisqueo e pola tarde unha xornada de xogos populares no Cantón da Leña. Pola mañá imos a ir a facer un obradoiro de marisqueo de a pé á Praia dos Areos coas mariscadoras da Asociación Mar da Pobra. E o punto de encontro é ás 11 da mañá na Casa Mariñeira. Esta actividade ten un custo de 12 euros por persoa e agás os nenos e nenas menores de 10 anos que pagarán 6 euros. E logo pola tarde imos ter uns xogos populares na Praza do Cantón da Leña que é unha actividade de balde que vai ser de 5:30 a 8:30 da tarde. O Xoves Santo desenvolverase unha ruta guiada pola vila para dar a coñecer algúns dos elementos patrimoniais máis destacados. E xa o sábado terá lugar un clásico da Semana Santa, a excursión guiada polo río Pedras, con parada no Miradoiro da Curota. A primeira será de balde, mentres que a segunda terá un custo de 15 euros por persoa, que inclúe os traslados en microbús. 17 de abril, Xoves Santo, está previsto realizar unha ruta guiada polo centro da vila para coñecer a importancia das edificacións históricas, como son a Torre de Bermúdez, que está declarada monumento histórico de carácter nacional. Tamén as dúas igrexas, como non. Tamén se dará a coñecer a historia da vila e o porqué das tradicións arraigadas. É unha ruta de dificultade media que terá unha duración aproximada de 1h30 e está recomendada para persoas maiores de 12 anos. As actividades guiadas precisan de inscripción previa que se pode realizar contactando co Departamento de Turismo ou na propia Casa Mariñeira. As plazas son limitadas e adxudicaránse por orde de inscripción.
E o Comité Olímpico Español recoñece a contribución de Pontevedra á promoción do deporte. O COE entregará ao Concello a súa placa olímpica, recoñecemento que chega tras a proposta realizada polas federacións de natación e triatlón e que contou cun apoio unánime. Miguel Anxo Fernández Lores, o alcalde, recollerá o galardón en Madrid no marco dunha cerimonia de entrega que se celebrará o vindeiro 28 de maio. Pola actividade deportiva e en fin, eventos, campeonatos de España, de todos os deportes, e campeonatos tamén de Europa e campeonatos do mundo, non? Pontevedra é a cidade do deporte a todos os niveis e non hai prácticamente fin de semana que non teñamos unha competición de moitos deportes a nivel internacional ou a nivel estatal, non? Pois así rematamos, señores, de contado o programa Orixe e Calidade do sector vitivinícola e máis información xa saben en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.